Oigo a Espicarada, son su Sobamonde e o 26 de decembro venémonos no Nadal do Gaiás, na cidade da cultura, onde vou actuar xunto co meu compañero Xosé Luis Romero. Interpretaremos un repertorio moi propio do Nadal galego, como este canto de reis que xa cantaba o meu avó Manuel. Vou vos tocar un bocadiño para que vos animedes a cantalo e gravalo nas vosas casas e para que yo enviedes a vosa xentiña e a cidade da cultura como vídeo felicitación. Imos aló! Que para o aguinaldo nunca foi escasa. Moitos anos viva o dono tamén, traio por noticias que eu nome de ver. Véanos, señora, que nos adore, que somos de lonxe, que marchare. Vémonos.